O modelo social de viticultura nunha organización sindical como o SLG, que se debe á defensa dos viticultores e viticultoras, tamén a dos pequenos produtores e produtoras de uvas que deron o paso a elaboración como mecanismo de sacar un maior rendemento a través das viñas. E cada máis se debe a Galicia, a defensa do propio, das peculiaridades das súas ribeiras e dos seus territorios. Temos que afinar moito máis cando falamos de viticultura de calidade, nun momento onde se están a apropiar dese término grandes empresas cunha estrategia depredadora que intenta acabar cos pequenos e medianos na procura dun modelo industrial no que se considera as persoas como simple man de obra e na que priman os obxectivos especulativos, nada que se alonse do resto de producións en Galicia. Temos que falar do modelo social de calidade diferenciada. Nese sentido resulta fundamental considerar que realmente o máis importante son as persoas. Penso que dende o sindicato este é o único modelo que traballa no sentido dunha boa calidade diferenciada, onde os viticultores e viticultoras son a peza fundamental e básica para proporcionar uvas de calidade imprescindibles para conseguir un bo viño. Este modelo social fixa a poboación activa no rural, que actúan como mantedoras do noso medio. Para que siga habendo xente que traballe nas viñas, resulta imprescindible que exista un precio razoable para as uvas ou para os viños. Un salario digno, a máis dunha certa estabilidade no tempo, é dicir, os contratos a 6 meses, a un ano, non valen para a viticultura, onde ben sabedes unha cepa cando se planta hasta que pode empezar a producir algo interesante poden pasar 8 ou 10 anos. Ligar o viño ao territorio resulta fundamental no modelo social dos viños de calidade. Cada ribeira, os subsolos, climas, microclimas. Neste sentido, o SLG defendemos as indicacións geográficas protegidas, as denominacións de orixe, que, como no caso galego, refírense a zonas con características determinadas e diferenciadas. Outra cousa é que realmente as denominacións de orixe hai que darlles unha volta. Eu, como a viticultor do ribeiro, non me valen a día de hoxe como están os consellos reguladores estructurados. Non deixan de ser máis que mans, realmente, valga a redundancia, en mans de campo. Non sirven para os pequenos productores. Os viños propios de Galicia deben de ser postos en valor por as institucións, os medios de comunicación, a restauración, as tendas, os consumidores. Debemos acabar por considerar como superior de fora, xa que, ademais de non ser certo, resulta moi lesivo para o mercado de proximidade dos viños tintos. Tamén debemos traballar máis as nosas peculiaridades para afondar na diferencia que dará maior valor engadido a defensa do medio ambiente. Estáse convertendo nun objetivo nas nosas viñas, xa que somos conscientes de que a calidade vai da man da reducción de produtos fitosanitarios. Neste sentido, valoramos importante continuar co esforzo de formación e de información, así como seguir dando debate na base da nosa afiliación, de cara a tomar conciencia de certas alternativas que, a máis de resultar menos lesivas para nós e para o medio, son máis baratas. Por lo tanto, para o SLG, a producións tanto ecolóxicas, permacultura e dinámica son unha prioridade, sin abandonar desde logo o resto de sistemas de cultivo. No SLG estamos en contra da manipulación xenética que se está experimentando e facendo en moitos alimentos, tamén no referente ao viño e á viña, sobre todo no traballo en adegas. Os organismos modificados xenéticamente son unha agresión á riqueza xenética das cepas, á biodiversidade das viñas e tamén á peculiaridade dos nosos viños. No caso do uso de levaduras manipuladas ou outras sustancias na vinificación, provocan a desaparición de levaduras propias e crean maior dependencia ás nosas explotacións. Volvemos dependentes de quen nos vende produtos. O viño é unha bebida saludable. O componente alcohólico do viño ten desatado nos últimos tempos unha persecución, pensamos que injustificada, ocultando as vantaxes do consumo responsable e moderado de viño por parte das persoas adultas. Son moitos os estudios que falan das bondades do resveratrol e de outras sustancias antioxidantes que contén o viño, a máis do seu efecto preventivo nas enfermedades cardiovasculares e en algúns cancros. Relacións sociais. É raro que alguén este bebendo un viño solo. Por lo tanto, dámonos ben conta de que o viño realmente socializa, dá gusto sentarse nunha mesa, robar unha botella de viño, é dunha boa conversa. É un elemento
que nestes últimos tempos se está poniendo en desuso. O mercado, nestas sociedades capitalistas nas que o poder reside nos mercados especulativos de capitais e de todo tipo, é un instrumento que manexan poucas decenas de grandes multinacionais que emperan en todo o mundo. Estas empresas levan tempo traballando pola deslocalización do sector, por acabar coas denominacións de orixe e as indicacións geográficas, por cargarse o noso modelo social de calidade para instalar un modelo industrial. Este modelo foi ensaiado en Australia, Chile, Suráfrica, China, países con custes de produción moi baixos e con un nulo control medioambiental, dentro que se pretenden desplazar aos viños europeos. Europa é a gran produtora e a gran consumidora do viño, e de momento é capaz de exportar máis viño que importa, a pesar de que nos tratados internacionais de libre comercio se usa o viño como moeda de cambio, como tributo dos gobernos europeos a esas grandes multinacionais do viño de capital tamén europeo. Precisamos, pois, arancéis que graven as importacións, así como o control da produción e do mercado no marco da soberanía alimentaria. O que non ten sentido é que a día de hoxe a de o que vende máis viño en Galicia sea de o Rioxa, sendo Galicia un dos poucos lugares no mundo onde unha demarcación xeográfica tan pequena como pode ser a provincia de Ourense, só a provincia de Ourense, ten 4 DOs de viño históricas, 3 delas que veñen máis para atrás do século XII, unha posterior, e ten varias ISPs. Que realmente o viño que máis se consume en Galicia é un Rioxa. Creo que non só fala mal das institucións, sino que nos pega tamén aos consumidores un pequeno tirón de orellas. O autoconsumo. Na Galicia o autoconsumo é moi importante, non só nas zonas produtoras, tamén no resto do país. É moi bo que sexa así, xa que supón un aforro importante para as familias e un soporte social grande para o sector. As familias que producen o viño non só consumen o delas, tamén son compradores habituais de outros viños para datas sinaladas, por curiosidade, por cultura. As xentes que fan o viño para o consumo das súas propias uvas ou de uvas que mercan son fundamentales na extensión e popularización da cultura do viño. Prezos e contratos das uvas. As mesas espirales do viño, impulsadas polo anterior goberno da Xunta de Galicia, estableceron un marco de negociación de precios mínimos e condicións de contratos homologados. Este sistema desapareceu xa, deixando aos viticultores e viticultoras desprotegidos ante a imposición de grandes adegas que mercan uvas. A día de hoxe, o mercado de uva é totalmente libre. É a cuestión xa non de oferta e demanda, sino de necesidade ou non a hora de vender. Por lo tanto, unha das grandes apostas do Sindicato Labrero Galego ten que ser a impulsión, que se fomente a aparición, a recuperación da figura do colleiteiro, é dicir, aquelas persoas, aquelas pequenas adegas que traballan as súas propias viñas, que venden os seus propios viños, que venden viños recoñecibles do seu territorio, con castes autóctonas, con traballos ecolóxicos ou próximos á agricultura ecolóxica, e que basicamente o que fan é fixar xente no rural. É dicir, unha bodega que compra a millóns de productores ou a millóns de productores a centros de productores non fixa a población no rural, porque os precios que paga son realmente irrisorios e iso non dá para vivir no rural. Sin embargo, unha persoa que consigue producir viños e venderos a un precio decente si pode intentar polo menos vivir no rural. Entonces, creo que a aposta xa non só do Sindicato Labrero Galego, senón de calquer tipo de institución que queira mirar pola viticultura galega, ten que apostar non polo mercado das uvas, sino polo mercado do viño. O que pasa que, como o resto de cousas está complicado, pero desde logo eu que me dedico a isto, a única posibilidade, pequenas producións, viños particulares e intentar vivir do traballo, sin máis, cooperativas, grandes bodegas, eso a día de hoxe pan para hoxe e fame para mañá. E nada máis.
Gracias.